O Concello de Porto do Son continúa avanzando hacia a consecución do saneamento integral do municipio, onde mesmo remataron as obras de saneamento en Noal. O Concello de Porto do Son avanza en materia de saneamento, onde mesmo conclui a obra de saneamento e bombeo de Noal cunha inversión que ascende a 210.000 euros, unha actuación destacada que dará servizo a 40 vivendas, ao camping de Cabeiro e ao instituto. Unha obra moi importante porque dá moito servicio a moitas vivendas e moitos veciños, especialmente a zona afectada que era o camping Cabeiro, que tiña algún problema tamén de vertidos e desta forma solucionámolo. Dame tamén servicio pois, ao instituto e tamén a máis de 40 vivendas. Non? Pois a obra xa están rematadas, onte estuveron os técnicos ali pois, facendo o final de obra. E consideramos que a principio do mes que ven xa empezarán a poder darlle servicio a todas as vivendas. Dende o equipo de goberno están agora co proceso de licitación das obras de saneamento en Hornande e Miñortos e agardando a adxudicar en menos de 2 meses as conexións a Suño e Caamaño con cargo ao Plan Único 2018, que poderían estar rematadas antes do outono dando servizo a máis de 500 veciños. Con estas actuacións están preto de acadar o 100% do saneamento no municipio, un dos compromisos electorais do alcalde nesta legislatura. Ir ao saneamento ao 100% no Concello de Porto do Son. Temos moitísimo avanzado no tema de saneamento e queremos con estas actuacións pois, ir rematando pois, eses pequenos núcleos, esas pequenas aldeas. Ahora tamén estamos ca licitación do saneamento de Caamaño, co saneamento tamén de Xuño. Sabes que xa puxamos a depuradora, que é unha depuradora que fixo Augas de Galicia, e nos ahora con estes fondos da Diputación vamos a ir facer as conexións a estas dúas parroquias. Dende o Executivo Sonense intentan preservar o marisqueo e a pesca, ademais de potenciar o turismo, contando cunhas augas totalmente depuradas. Todo son é un concello con dous pilares económicos fundamentales, que o marisqueo e a pesca, e outro moi importante o turismo. Non? E non podemos, como dicimos sempre, seguir contaminando nosos ríos, contaminando a nosa contorna, e con estas actuacións damos un paso enorme para chegar ao saneamento 100%.